As lampreas son peixes moi raros. Peixes, máis ben, peixes sen mandíbulas, ou agnatos. É que desde un punto de vista xenético e evolutivo, a palabra peixe vólvese complicada. Se facemos unha árbore filoxenética, veremos que unha anguía está máis cerca de nós que dunha lamprea. Os agnatos, eses peixes sen mandíbulas nos que se inclúen as lampreas actuais, existen dende hai 500 millóns de anos. Pero o curioso destes animais non queda aí. Nacen río arriba, e as larvas, chamadas amocetes, métense no fango, onde quedan soterradas durante 4 ou 5 anos, máis da metade das súas vidas. E como se alimentan neste período larvario? Pois filtrando plancto e detritos do río, algo así como o que fan os mexillóns. Pasados estes 4 ou 5 anos, sofren unha metamorfose para convertérense en lampreas xuvenís, que baixan a tomar, para convertérense en parásitas, chuchando sangue de peixes pequenos, ao principio, ata que van buscando peixes cada vez máis grandes, incluso cetáceos como os arroaces. Pasados dun a 3 anos na fase parasita mariña, suben por un río no que detecten feromonas de lamprea. Arrecende ben este río, nótase que é lampreas. Non ten por que ser o mesmo río, pero ás veces sí. De feito, o Laboratorio de Hidrobioloxía da Universidade de Santiago de Compostela marcou unha lamprea xoven no río Ulla e esta acabou sendo recapturada no mesmo río. Cando están subindo o río arriba é cando se pescan. Se se meten no río Ulla, por exemplo, non se pesca igual en Pontecesures que en Herbón, que está só 2 km río arriba. En Pontecesures van a ela os baleiros, que dende planeadoras largan grandes nasas chamadas bituróns. A partir de Herbón comezan a toparse coas primeiras pesqueiras, que son muros de pedra con ocos entre os que se coloca unha rede para atrapar a lamprea, que intenta ir contra a corrente. Esta é unha tradición que podería remontarse á antiga Roma, aínda que o documento máis antigo sobre pesqueiras data do século IX, dun dos frades do convento de Santo Antonio, en Herbón, o mesmo convento onde comezou, varios séculos despois, a tradición dos pementos. Se conseguiron superar as pesqueiras e os depredadores, buscan un lugar para desovar. A femia aférrase coa boca a unha pedra para que non a leve a corrente, e o macho aférrase á cabeza da femia para fecundala. De feito, o nome do xénero, Petromyzon, significa chuchadora de pedras, pero o nome da especie, Petromyzon marinus ou lamprea mariña, esquece que vive a maior parte da súa vida no río. Por que se esquece? Porque no río, en estado larvario, está enterrada. E se non se ve, non existe. Aquela lamprea recapturada no Ulla pasou de pesar 20 gramos a 1,2 kg en pouco máis dun ano. E todo este crecemento ocorreu xa pasada máis da metade da súa vida. En Europa, esta é unha especie vulnerable. Por que? Polos mesmos motivos que o resto de especies diádromas. Contaminación, obstáculos á migración como poden ser as presas, cambio climático, sobrepesca. Pero imos agora a outra parte do mundo, Norteamérica. Ali, enati ven moitos ríos da costa leste, pero hai unha conca hidrográfica moi particular, a que conforman os grandes lagos e o río San Lorenzo. A auga vai fluindo a través dos lagos, pasa polo río Niágara ata chegar ao lago Ontario, que pasa ao río San Lourenzo e, por último, o Atlántico. Orixinalmente, as lampreas subían polo río San Lourenzo ata o lago Ontario, pero non podían subir aos outros lagos, situados augas arriba, porque había unha barreira natural, as cataratas do Niágara, ata que se construíron canais que uniron o lago Erie con outras concas, e comezou a invasión. Agora son unha auténtica praga e causan moitos estragos. Por exemplo, o depredar especies nativas. Vale, entón, en Europa faltan, en América hai demasiadas. Non podería haber un reparto máis equitativo? A ver, non é tan fácil. Supoñamos que puidésemos atrapar miles de lampreas dos grandes lagos de Norteamérica. Teríamos que transportalas de vivas até Europa. É posible? En todo caso, sería complicado. Despois, soltar as lampreas en ríos europeos sería algo parecido á repoboación que xa se fai con outras especies como o salmón, pero que non dá moito resultado. Por qué? Por varios motivos. Un é a xenética. Aínda que sexa a mesma especie que queremos repoboar, estamos a traer individuos adaptados a lugares moi diferentes e poden ser máis vulnerables neste ambiente. E máis, estes peixes introducidos poderían reproducirse cos nativos, introducindo xenes peor adaptados ao lugar, nun proceso coñecido como introgresión. E o máis importante, non estamos solucionando os principais problemas. Presas, non só as grandes, senón presas pequenas e azudes, non tan difíciles de sortear, pero moito máis comúns,
Ademais, moitos destes azudes están en desuso ou obsoletos. Contaminación, perda de hábitat, é dicir, estaríamos a tratar os síntomas e non a enfermidade. Estas curiosas criaturas necesitan da nosa protección e posiblemente, no regato que menos te esperes, aí están elas, pasando anos enterradas ata que chegue o momento de saír na súa aventura vampiresca mariña.